Opa, xentiña! Hoxe imos a cociñar cuns dos peixes máis viaxeiros que temos nas nosas costas e nos nosos ríos. A anguía. Non sei se sabedes, é un peixe moi interesante, ademais super curioso. Sin GPS, sin móvil, colle, baixa polos nosos ríos, baixa ao mar dos Sargazos, que estaban por alá, por frente á costa de México, o Golfo de México, aproximadamente, por aí tirando á dereita. Ali desovas, e despois, cando empezan a convertirse en adultos, veñen, ali se crían, comen, e veñen a desovar ao río de onde saíron. Cuidado, son kilómetros, son uns cuantos, Un respeto por ese peixiño, solamente polo que navega. Cuns fideos. Temos que dicer, anguía frita, estou totalmente de acordo. De feito, vou deixar unhas pouquiñas para fritilas tamén. Pero hoxe íbamos a aprender a facelas cuns fideos. Conto máis cousas, que eu das anguías teño moito que contar. Por historia do meu pai, moitas collía, era o que había, Aí polos anos 40, época, a Mixeires, vai a por algo de comer. Había anguías, eran fáciles de coller e tirabas para diante. E agora, a ver por onde anda. A ver se o anguía de Rafa Durán lle é tan doado. Atopalas e collelas. Vamos a ver onde anda. Rafa, onde estás, compañeiro? Ola, Xoanqui, amigo. Oído en Quintela de Canedo, chef. En Ourense, moi preto do Río Miño. Porque se queres anguía, eu veño onde está a mellor anguía do mundo. Que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Queres chiste, non? Home. Que fai un tupper no monte. Está perdido! Vale, ben. Malo, si xa sei. No, a mí este me gustou moito. Preséntovos a Manolo, un experto en anguías. Grazas por recibirnos, Manolo. O noso chef mandounos que levásemos anguía para facer con fideos. Vos aquí tedes anguía, non? Claro, é o que facemos. Anguía é un peixe que nace no río, vai ao mar e volve subir, non? Sí. Este peixe, canto tempo ten este tamaño que ten aquí agora mesmo? Como as colles? Son moi pequenas cando se collen, grandes? No, o tamaño que se comercializa aquí en Ourense é este. Que esta é unha anguila que terá sobre 2 anos. Esta tan pequena ten 2 anos xa? Sí. E para comer, cando está lista? Esta está lista para comer. A ti gustache comer anguía? Sí. E cenéinas ayer a noite. Como estenache? Porque a nos gustanos saber como vos gusta os que producides o produto comer o voso produto. Bueno, unhas veces aquí estílase moito comelas fritas. Fritas? Pero, bueno, tamén como anduven por aí adiante, aprendinas a facer como as fan en Valencia o allí preve. Bueno, facémoslo de vez en cuando por cambiar ese o sistema. Como é o alli pebre ese? Leva un pimentón e leva unha salsa. Unha especie de hallada nosa, non? Unha hallada, sí. Mais ou menos. Sí. Vale, entón, Xoanqui creo que vai a facer con fideos. Xoanqui, valeche? Hombre, que vale, perfectamente. Pois aí xas mandamos, bueno, aí xas manda Manolo, que a min dame un pouco de aprensión. Manolo, graciñas por recibirnos. Nada, home, nada. Estaremos atentos a ver se está a receita ao nivel, non? Bueno, é verdad, senón chamamos a atención ao cociñeiro, pero creo que o fai ben. Eu creo que sí. Venga, chao. Unha aperta, compañeiros. Aprensión, oiches, que papacallos, como se fose todos os días fose domingo, dalle aprensión, estes bichiños. Unha virguería, Unha virguería, pois mirade, gustoume moito o report porque ademais falaron do alli preve que efectivamente é unha receita da zona de Levante que é moi característica de esa zona e prácticamente, mirade, si quitamos os feixóns, se quitamos o pimento concentrado, se quitamos a cebola, isto, e lle metemos pataca, facemos un alli preve. Esta é moi doada, é unha receita tamén moi tradicional. Aquí imos a facela en planta arteira, en vez de facer un guisiño con pataca, imos a facela con uns fideos, nunha paella que vai quedar espectacular, moi rica. Temos as anguías, xa as temos limpiñas, imos cortarlas un pouquiño despois a que son un pouquiño máis grandes e o resto vai aí. Comezamos. Mirade, este orden, a cebola,
Os alliños, que vou poñer aquí. Bueno, vou traer todo para aquí, porque senón isto teño que limpalo. Isto vai por este orden. Así, así e así. E con isto imos a machucalo. Un pan, vamos a torralo nesa tixola que teño aí, unhos anacos de pan, unhas amendoas tamén torradas e un pouco de perexil. Collemos o morteiro, eso, ou senón o vaso batedor, sabedes? Que non temos o vaso aí cas cuchillas e tal, vai enseguida tamén, aquí somos uns clásicos. E nada máis, comezamos. Mirade, poñemos un fondo de aceite de oliva por aquí, e aquí un pouquiño tamén, por aquí vai a torrada. Vai seguir torrando pouco a pouco, así que comezado, bueno, xa de cociña nova aquí teño, cuidado. Uf, parezco que son en Star Wars, oh yeah. Despaciño, aquí temos hasta o 9, poñemos igual que antes, de 0 a 9. Poñemos no número 3, 2 e 3. E aquí metemos o pan, que se vai atorrando pouquiño a pouco. En vez de un torrado forte, pouquiño a pouco. Por qué? Porque así chega, o torrado chega ao centro. Vai quedar ben sequiño. Vou a poñer dúas por si acaso, pero con unha penso que ha de chegar, Esto retiramos. Impregnamos así un pouquiño de aceite. Queda moi rico. Queres poñerlle manteiga tamén vale, tamén queda rica, Aí temos. E comezamos. Para dentro, a cebola. O primeiro que vai para dentro. Xa sabedes, aquí para gustos. Que a cebola, bueno, xa o dixen moitas veces, podemos formar a salsa con ela. Para eso deixamos cocela así, miudiño, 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 e vai así o que vai a conformar a salsa. Como non prenda, está moi automática, moi chula, pero non funciona sola. Aí sí. 9, 8, 7. Que vai aí, pouquiño a pouco. Culler de pau, repartimos. Bueno, eu estou usando esta paella, que está espectacular. Pero se non unha terteiriña baixa, válenos igual, Mira, ten a función 8, 7, así. Encendín os dous lumes. O de proa e máis o de popa. O de diante e o de atrás. Chisquiño de sal. E tanto allo, o allo, allí preve. Por eso digo que parecese moitísimo a receita de que se fai por a zona de Levante, porque tamén ten ese sabor que fai subir a anguía. Outra curiosidade, tamén que quero contar sobre esta receita. Podíamos ter un caldo. Temos aquí un caldiño para darlle o sabor. Sempre estamos aquí falando da importancia dos caldos, a importancia dos sofritos. Nos caldos subrimos que repreixe, pero a anguía ten un sabor tamén moi peculiar, moi potente. Imos a usar aproximadamente o dobre da cantidad de pasta que de caldo ou auga. Neste caso eu vou usar auga. Por qué? Precisamente porque quero que aparezca todo o sabor desta anguía. Non vai haber falta de sabor, porque incluso o preve vai levar 5 dentes de allo. Por lo tanto, non precisamos ese caldo. Que queremos meterlle? Sempre vai subir un punto, Temos un caldiño aí feito, tamén o digo, igual que para outras cousas, precisamos un caldo aí máis ou menos potente, onde podemos meterlle unha nécora, onde podemos meterlle unhas cabezas de lagostinos e tal, que sube bastante o sabor, o fai moi peculiar. Aquí simplemente con un caldiño moi suave, con unha cabeciña de pescada ou de abadexo, xa unha espiña xa nos chega. Eu hoxe non vou usar. Vale, que dixen o doble de pasta que de caldo, estou dicindo, non? E ao revés, O doble de caldo que de pasta. Vai amalgama e vamos a facer aí. Veña, adiante. Isto, aí. Incluso os allos, despois vou botar un pouquiño de aceite, vou nos freír. Unha vez cos teña fritidos, tamén van a ir a baixa temperatura os alliños, que se fajan ben, pero a baixa temperatura. Sabedes por qué? Porque... Hola, Xoanqui! Isa, aí ven a veciña, xa te botaba de menos. Mi madriña. Que andas a facer hoxe?
Joder, Vin mirar, porque dixen, eu, a ver que fai este home hoxe. Que estás, Arda? Sempre chegas cando estou cociñando. Ah, que sí, é que a min óleme. E dixen, eu vou ver que fai, porque eu cada vez que veño aprendo, mira, alójase que peixe. Será o extractor, non? Que, Será. Ten un furado no extractor e vai para fora, mi madrilla querida. A ver, contame, que tes aí? Son anguías. Anguías? Sí, nunca as probaches? No, nunca fixen anguías. Pois aquí, E como vas están facer boísimas. eso? Pois mira, vou facelas cunhos fideos, anguías con fideos. Fideiños? Sí. Aquí en E Galicia... con amendoas tamén? Con amendos, con eso vou a facer un machucado. Con, moi ben. Con estes 5 dentes de allo. Que vou estes dous... Pois eu nunca me dou por comer eso, non fai... Eu a mí pásame como o reporteiro recadeiro, son un pouco aprensiva. Sí, tamén, pero Pois os percebes tamén son raros, non son desaprensivos os percebes. Non como os millor, non sei, saquis do a mí no millor. Claro, eso non... Ti imagínate, eso de... O meu amigo Maico sempre me dio o mismo. Imagínate o primeiro tío que comeu un rape. Xa. Buah, hai que botarlle peito, Hai que botarlle peito, Mi tal madre. cual. Pois as anguías o mismo. Ai, As que me anguías daba non- un pouco de... Claro, pero que rico está o peixe sapo, Que rico E está. como as vas facer? Con fideiños? Vai a ser unha receta moi clásica con Moi fideos. ben, moi Xa ben. ves os ingredientes que temos aquí. Isto vai a ser para as anguías. E aparte, voulle botarlle uns feixóns. Sabes que podemos botarlle tamén? Podemos botarlle uns chícharos. Ah, vale. Pero os chícharos... E os feixóns, como llos Sabes por que preparas? escollemos os feixóns? Porque, para dar unha idea máis, nos limpas ti, xa que estás aquí. Veña, a ver. Porfa, please. Vale, xa están A ver, lavadiños. Bueno, xa están eu tamén lavadiños, xa veño sí. cas máis lavadiñas da casa, Ai, moi ben, pero espera que te doi un coitelo, toma. Pero porque dixo, déjame caer sempre. Un coitelo. Sabes como vai? Cortas as Como puntiñas, lle fas ti, claro. cortas as puntiñas, e despois con isto é moi doado quitarlle o pelo, non sabes? A febra. O do lado, sí. O do lado, sí, Oye, que ches ten a causando febra. con brasa non yo corto, Ti quitas isto de aquí, non? Sí. Pero eso, como anda con brasa así. non yo quito, oiches? Aí. Pero porque entonces hai que cortalos en anaquiños moi pequeniños, así, para que sí. non se note. Pero eso moitas veces non se desfai, Pois sabes? na miña casa comémolos igual, ainda que... Facedes ben. Mira, máis non volve facer, E a febre é moi importante, xa sabes para ir a donde, non? Por eso mesmo. Bueno, pois, entonces mal non estás facendo. Daquela vas poñer feixóns en cachiños tamén, así picadiños. Vou non les arragar así un pouquiño, bueno, se troceando un pouquiño. Bueno, despois volvo para probar isto daquela. Ai, bueno, se volves non le vas tapar hoxe. Non, hoxe non levo, veña, non vou levar sempre. Ainda non me devolveu o outro. A mí pareceme estupendo, Pero veño mañán e traio mañán, olvideime, Vamos a ver Teño como moito van. que facer na casa, Sí, ahora. no, si xa o sei. Xa o sei que tes E moito teño que que atender facer. a horta tamén, e vou Mira, botar... E que tal a horta? Como vai? Pois ben, Vai moi collendo. ben. Sí. Oiches, non leva tempo, Tes unha horta, de verdade, se tes un cachiño de terra, pos ali 4 cousas, Dá gusto, verdad? dá gusto. E polo menos sabes o que comes. Pois sí. E aquí en Galicia temos unha sorte, É moi... verdad? Ai, cala a boca. Eu sempre- Dásenos de todo. Dásenos de todo, non de me todo. digas. Eu sempre o dixo, aquí nada, tiras aí un chícharo aí e xa sale para E arriba. xa sale para arriba. Pois eu digo mesmo. É verdad. Mira, que eu empecé agora, Antes... Empecé A plantar, agora a a poñer plantar algo. cousas, a Sí. plantar flores. Eu Sábelo, despois planto así asco, pero as flores ahora estou me interesando un Sabe pouco. o problema que lle vexo eu? Que cando ven todo xunto, porque eso pasa ca No brao. leituga. Veñen as leitugas e ven todo xunto. Sí, E é despois que certo. facemos? Eu non como todo, o que planto. Tienes, Xa te digo. hai que repartir cos veciños. Bueno, pois daquela hecho traer. A ver se o pilla. Hai que repartir as leitugas, non pasa nada, trae pa aquí. Os tomates igual, facemos salsa. A ver. Bueno, estou non facendo ben, non? Moi ben, Mira, oye, chéjame, Xa? Sí, chéjame con Ai, esto. pois daquela vez xuchas bueno, aquí pa que hoxe as ganaches prepares unha ti. ración. Mira, Sí, pai. señor, aí, cumplido, menos mal. Pois eu vin a ver que facías, pero daquela xa marcho, que ahora xa sei o que fas. Vale, E despois xa virei. ves despois? Mira, veño É despois, que pero... encantaríame vou deixar algunha enteiriña, sabes? Ai, non, ó. Sí, muller. Non, sí. ó, en cachiños. Vouche dedicar a ti. Bueno, Sí, vamos. vamos. Despois, Además, mirar a ver. por favor, como se fai a anguía daquela. Vouche preparar a tapiña, Vale, A túa veña, especial. Deica logo. A especial, esta para ela. Moi ben, pois aquí seguimos, esta isa é tremenda. É tremenda. Non sei se lle vai por o extractor ou está todo o día asomada aí na ventana e cando lle cheira e tal prendo o lume e comezo o galliño a cebola. Aí están mixeiras, veña, vámonos. Vai por aí o conto. Vale, 2 minutiños de nada. Deixádeme rustrir un pouquiño máis esta cebola. Non vou facer nada máis, Estou con vos. Agora.
Bueno, esta ceboliña xa teño que quitarla aquí, cas más, porque os cans quentes, aquí, bueno, normativamente dice bocadillo de salchicha, pero é lógica, non? A súa tradición. Isto está boísimo. Esta ceboliña é moi interesante para darlle ese sabor. E falamos antes de que non había caldo, verdad? Sacámoslo daqui. Daqui e do que vamos a botar. Vai nos sobrar saborazo. Non vos preocupedes. De feito, invito a que non vos pasedes con un caldo extremadamente elaborado e con moito sabor. E deixedes paso a esta maravilla. Porque dependendo de quen, eu non sei, pero non como anguías todos os días, Xa comeza a repichar, comenzase a torrar. Bueno, unha cousiña. Teño aquí os alliños, que xa os teño listos. E o que vou a facer é retiralos de aí e metelos aquí nun cunquiño porque vai no machucado. Isto vai para aquí, para o machucado ou para o vaso batedor. E estes alliños, por suposto, máis do mesmo. Aí vai. Sabedes por que fago poa? Está me chejando este lorciño. Que rico está. A veciña vai flipar, Eu vou non insistir, vou dicir que veña a probar. Creo que a primeira vez vou na chamar eu a ela. Pois hoxe vou non facer. Que ben ule. Que ben ule. Que ricas. Como estou disfrutando, amigos. Facedeo, por favor. Deixei unhas pouquiñas aí, para frixir tamén. Con estas sexan para encher esta tarteira. Seguimos. Ben, un chisquiño de pemento doce. Unha culleriña. Inmediatamente despois damos unha volta xa. Vou meter un chisquiño máis de aceite de oliva. Aí. E incorporamos o tomate concentrado. Non o tedes, redades un tomate ou deixades facer un pouquiño máis, de tal xeito que se va para a auga e xa está. Concentramos noso tomate, xa o concentramos nós, pero se o temos, eu sempre teño un anaco, gustame moito traballar con estas cousas, son máis rápidas, se non o tomate normal, Ahora está moi de moda tamén, os atopamos moito no supermercado ese demais, o tomate seco, moi interesante. Unhas folliñas de loureiro. O teño 6, vou no baixar un pouquiño, ao 4, ao 3. Aí está. Aí está. Ben, é o que decía antes. Que non tedes feixóns, que preferides son os chícharos. Vale. Unhas faviñas verdes. Vale. Pero estos son destas receitas que encántame facer porque son... Decídeme, eu penso que máis ou menos todo temos na casa. O que acabamos de usar agora mesmo, que non tengo o fideo número 4, tengo o número 3. Tengo un número fideo para fideo, uso outro fideo. Para os fideos, para facelos, ahora venme a cabeza porque estou falando da numeración. Si son máis pequenos, estes van quedar ao dente. Pero así pequeniñas, cócese moitísimo antes. Por eso, cada vez que falamos de como trocear, vai levar aproximadamente uns 8 minutos de cocción. Vale, van quedar ao dente, pero se non queredes, vos apetece, porque sí que, por exemplo, Marga, a xudía non lle gusta que crisque na boca. Entón, teño que dar unha sobrecocción. Non pasa nada, collemos un cazo, collemos un escoador, cocemos durante 20 minutos, 15 minutos, o que vexamos, cando estén cocidillas van para adentro. O sabor vai non deixar igual, eso vai ao punto. Pero das alternativas aos chícharos, cando facemos estas historias, de verdad, é moi boa, Esta. Seguimos con os fideos. E tamén imos a torralos un pouquiño. Chegará, non? Os pouquiños máis. Así. Damos unha volta. Por un lateral, pola beiriña, pola ribeira. Non queremos que rompa ningún elemento. Tratamos, cando falamos de tratar con cariño, non quere decir
Ai, que boa está a cebola. Ai, que peinado ten o allo. Eso non é cariño. Traballar con cariño é isto. Que traballa con amor a cociña e ter cuidado cos elementos que estamos botando. Buscar a proporcionalidade. Non rompelos cando estamos cas fabas. É moi importante, O digo porque ainda fai pouco, estou vindo, non? E tamén se metían, a mitad das cousas aparecen, cando, sobre todo as casfabas, non? Aparecen rotas e demais. A presencia é a base. É a base dunha boa cociña. Que teña boa presencia. Que é o máis importante dunha boa cociña? Para min, o sabor. Pero a presencia, coidadiño. Moi ben. Bueno, si vedes, cada un dos fideos que temos aquí xa está impregnado. Teño 4, 5, 6. Xa o teño impregnado de sabor. O teño impregnado dese aceitiño que xa soltou o sabor da cebola, o sabor da anguía, cada un deles cambiou o aspecto, verdad? O vedes. Deixamos que o de abaixo se torren un pouquiño. Cambio o cheiro. E a por auga. Teño auga morna. Subimos. O doble de auga que de fideos. Botei ao principio sal. Aí o temos. Vou correxir porque non lle vai chegar. Sabedes que botei na cebola? A cebola xa metei a sal precisamente para lograr isto. Deshidratamos, faise moitísimo antes. Pero ahora, claro, metemos de auga, non hai un caldo. Temos que buscar a sal. Os que poidades, Eu tampouco te crees que podo presumir moito. Podes comer a sal que queiras, últimamente xa sabemos que... Pero ahora é o momento de igualar. Moi ben, retiramos os fideos. Estos van pasar pola tixola tamén, Estos non os deixo, estou seguro. O que vos decía antes, eu non a como todos os días. Eu disfruto cando caen nas miñas maus produtos como este. Aí atrás que cociñamos o congro seco. Que maravilla, que cociñamos unha lamprea. Pues non todos os días faise. Hoxe para min é un día moi especial. Para min e para moita xente. E por favor, eu entendo de que vos dé eso, eu non come eso porque me dá non sei que, velas e que se moven. Pero se pensamos seriamente a cantidad de cousas que comemos, de onde salen e tal, ao final non vamos a comer nada, Riquísimo. Non deixedes de facelo, por favor. Por menos probar. E despois di, bueno, pois vou facer o sacrificio. Vale? Ben. O pan. Témolo aquí, torrado. Non me fai falta todo. Vou coller así a cudia e vai me chejar. Outra cousiña, claro, que agora estades pensando. Auga e tal, vai quedar un pouquiño espeso, Vamos botarle un pouquiño máis de auga, pero no momento que botamos isto... máis sabor, saborazo. O allo, algo que decir? Si vai aportar sabor ou non, eu penso que aquí non hai nada que decir, non? Vale. E un chisquiño de perexil. E imos facer ruido. Dentro. E agora, Brais, que é meu compañeiro de sonido, de vez en cando tírame da orella, non sabe? Pero ti non sabes que non podes falar cando estás facendo ruido, Hoxe vouche facer caso, vou calar a boca e mirar pa el. Ten toda a razón. Xa estou falando, que non hai quen me calle. Ten toda a razón do mundo. É defecto do bicho. E non ten culpa.
máis, un poquinho máis. Se quede máis ben tirando a pó. Vaime sobrar, machucado daqui. Vaime sobrar, pero non pasa nada. Este machucado vou no reservar. Isto vale, pensade que o que leva. É moi polivalente, o allo e tal. Botamos incluso unhas lentellas, se queremos. A calquer guiso que fagamos, vai quedar estupendo. Fáltalle 6, levan 2 minutos aproximadamente, faltan 6 minutos. Cando falte 1 minuto, incorporamos, espera que vos lo enseño. Como quedou? Incorporamos esta virguería a tarteira. E listo para comer. Colle de pratos e un boliño de pan. Galego, por favor. Vémonos agora, no chisco dun ollo. Van 6 minutinhos, xa probei, E agora, por aquí. Por aquí. Por aquí. E aí. Quietos. O día que fagades va de repetir seguro. Intentade seguir esa receita. Mira que hai outras veces que, me cambiado o que dicía dos feixóns, non tedes, pois unhos chícharos e demais. Non vou facelos máis, Agora, con este calor residual, pensade que o machucado xa está feito todo, está feito allo e tal. O único que tengo agora é que ligar sabores e asentarse. Polo tanto, tapamos, apagamos e no chisco dun ollo, sigo vos contando aí, na esquinilla da mesa. E non de probar antes, para chegar preparado a vos. Ata agora. Hoxe disfrutaremos dunhas anguías do río Miño. Comezamos torrando unhas améndoas e un anaco de pan. E xunto con perexil e allo fritido, facemos un machucado. Nunha paella, rustrimos ben unha cebola. Incorporamos a anguía, o feixón, o tomate, o pemento doce e o loureiro. Cociñamos 2 minutos e incorporamos os fideos. Dourámolos. Cubrimos con auga e correxímolo de sal. Cocemos 6 minutos, integramos o machucado, deixamos repousar 2 minutos máis e listo para comer. Dejar de decir ¡tachán! ¡Ay! ¡Mira qué rico! Xa provei, para rectificar de sal, sabedes? E ao final, isto que pensades que non come isto? Isto comelo nós. Porque hai moita pregunta, quen come iso? A ver, que pregunta é isa, por favor? Bueno, teño paxariños aquí, teño mirlos, gaivotas, teño corvos... Un xeito máis de facer a anguía. Certo é, frita, cuidadiño con ela. Eu o que fago moitas veces tamén a adobo, podese freír xa directamente, non? Pero un adobiño de vinagre, outras veces cambio e meto o limón, tamén é espectacular. E facer prácticamente esta mesma receita con pataca, tamén brutal. Aí sí que lle botamos un pouquiño máis, xogamos moito máis con machado, porque así ese machucado vai lle dar máis espesor, pero o sabor que hai aquí dentro é unha maravilla. Prato de domingo e de festivo. Un biquiño, unha aperta, o sorriso sempre na cara, porfa, please, que eso quere dicir por favor. E ata outro día, compañeiros e compañeiras. Chao. Iau.